tardes e noites a todas e a todos e damos comezo a sesión plenaria ordinaria. O primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede dos borradores das actas nas sesións anteriores. A primeira do 21 de maio de 2024. Algún comentario sobre esta acta? Votos a favor? A segunda é a acta do pleno do día 26 de xullo de 2024. Algún comentario? Votos a favor? E a acta do pleno do día... Creo que eran todos a favor. E a terceira é a do día 8 de 8 de 2024. E votos a favor? O segundo punto do día é a aprobación se procede da conta xeral para o exercicio 2023. Toda a documentación xa a teñamos en poder, foi a comisión informativa, está dictaminado e Paula, lees os acordos. Proposta de acordo ao pleno corporativo de conformidade co disposto no artigo 22.2e da Lei 7/85 de 2 de abril reguladora das bases do réxime local. Este pleno corporativo acorda, primeiro, aprobar a conta xeral do exercicio 2023, segundo, render a conta xeral así aprobada e toda a documentación que a integra, a fiscalización do Tribunal de Contas e Consello de Contas, tal e como se establece no artigo 212.5 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo. Votos a favor destes acordos? Perdón, intervencións. Como está dictaminado e foi a comisión, pois me saldei. Dígame. Nada, que no balance, donde pon tres construcións, creo que hai aí unha diferenza bastante grande, creo que está ao revés, non sei se ten aí vostede a documentación para poder observar o que lle digo. Cal é a diferenza? Pois en terreos, no balance, no márcame 219.177,68, e despois, no exercicio 2023, 4.855.000, construccións no exercicio 2022, 3.760.000, e agora marca 212.000 euros e pico. Vamos a ver, toda esa documentación estaba na nosa posesión ao día da comisión informativa, me parece, verdad? Que podemos analizar. Se ten dúbidas, pois pida a copia da conta xeral outra vez e ten a súa disposición. Todos vostedes e outra vez. Hai algo que se declara aquí neste tema? En principio non, agora non teño aquí o expediente, tampouco podo analizar ese punto en concreto, pero todos a información que se obtén do balance é a que deriva de toda a contabilidade que se efetuou durante o exercicio 2024. Eso está todo validado, está contabilizado, está fechado, está supervisado por o Departamento de Contabilidade da Deputación da Coruña e non creo que exista ningún erro. Ademais, fixemos a validación da conta xeral no Tribunal de Contas e non dou ningún erro de validación. E que a mí sorprende que en construccións o Concello teña 212.000 euros nada máis en construccións. Pero iso pode ser o que se dera de alta no exercicio, non é un acumulado. Bueno, de todas formas, para a semana que damos con vostede, para que nos aclare isto, porque non se... Pode haber máis, pode haber... Creemos que no balance que están intercambiados. Non sei se me explico. Non, pero non hai ningún problema, pode vir a consultar o expediente cando vostede considere oportuno. De feito, esta semana, unha vez que se xa aprobado, rendiremos ao Tribunal de Contas. Se houbera calquer tipo de erro, sería imposible de render a conta xeral no Tribunal de Contas. Iso imos a facer esta semana, pero vamos, sin ningún problema. Vale, votos a favor? Abstencións?
O punto número 3 é a aprobación se procede do incremento dos límites cuantitativos no gasto plurianual e acordo de cooperación para a execución do investimento incluído no plan URBE pavimentación do núcleo de Camboña. Esa información tamén veo a Comisión Informativa, tiene no seu poder, foi votada e dictaminada e non sei se teñen algo que preguntar con respecto a este. Non, é cosa. As propostas, sí, Leo. como que si queren intervir antes polo tema, si hai alguna pregunta o contesto, e si agora leo os acordos. A vista do anterior, o Pleno Corporativo acorda incrementar o límite cuantitativo do nivel de vinculación xurídica 2023-2, 25-23-1 nos seguintes termos. No ano N+1, 2025, neste nivel de vinculación xurídica, o límite de compromisos, que é o 70% do crédito correspondente ao ano no que a operación se comprometeu, que é 13.861,97, o importe do novo límite que aproba o Pleno Corporativo, que sería o límite disponible, 98.041,95, anualidade 2025 do Acordo de Cooperación, 98.041,95. Segundo, dar conta do presente acordo aos departamentos oportunos para a continuación da tramitación do convenio de colaboración coa Dirección Xeral de Urbanismo. Votos a favor? Punto número 5. 4, perdón. A aprobación se procede do proxecto técnico e compromisos en virtude do acordo de cooperación para a execución do investimento incluído no plan URBE no núcleo de Camboña. Tamén temos o proxecto técnico, temos toda a documentación e dictaminamos. Os acordos, por favor. Sí, á vista do anterior, o Pleno Corporativo acorda. Primeiro, ratificar a resolución da Alcaldía 532/2024 do 21 de agosto e, en virtude da citada ratificación, aprobar o proxecto de pavimentación do núcleo de Camboño, asinado por don Pablo Blanco Ferreiro en xuño de 2023 por un importe de 342.192,96 euros IVA incluído, que se inclúa dentro do Plan URBE 2019-2025 a actuación de pavimentación do núcleo de Camboño, poñer a disposición da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras todos os terreos necesarios para a normal execución das obras, libres de cargas e gravames e cos usos urbanísticos aceitados, así como os correspondentes permisos, licencias e autorizacións necesarias para levar a cabo as mesmas, asumir as obrigas económicas que deriven deste acordo de cooperación, a cuxo efecto certificará a inclusión daqueles nos seus respectivos orzamentos, renunciar expresamente a reter da achega desta corporación calquera tipo de tributo con motivo das obras de referencia, levar a cabo as actuacións consistentes na redacción dos documentos técnicos que definan as obras a executar, prestarlle aprobación aos indicados documentos nun prazo máximo de 15 días contados dende a data de requerimento, así como a remisión de todos aqueles informes que resulten precisos para a licitación e contratación das obras, asumir unha vez recibidas as obras e previa comunicación da Dirección Xeral a súa explotación, mantemento e conservación. O Concello asumirá todas e cantas responsabilidades dimanen das posibles irregularidades ou ilegalidades que se produzan no cumprimento do compromiso adquirido polo Concello. O Concello, como trámite previo á licitación das obras, deberá acreditar a través da oportuna certificación a efectiva disponibilidade dos terreos, aprobar o gasto plurianual para a realización do proxecto de pavimentación núcleo de Camboño no marco do Plan URBE en atención á seguinte distribución por anualidades que será imputada a aplicación orzamentaria 1532.619.00, ano 2024 17.301,52, ano 2025 98.041,95, total da achega do Concello 115.343,47 euros, que os compromisos foron obxecto da citada independente contabilización nos termos do artigo 174 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, quedando retido o importe correspondente á anualidade 2024, tal e como se recolle no documento contable que se xunta co presente certificado, establecendo o compromiso de gasto por ano 2025 por importe de 98.041,95 euros. Dar conta do presente acordo dos departamentos oportunos para a continuación da tramitación do convenio de colaboración coa Xunta de Galicia. Ben, votos a favor? O punto número 5
aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza reguladora do prezo público pola prestación do servicio centro de día para as persoas maiores do Concello de Lousame. Xa falamos tamén na comisión, se queren que lles diga algo máis. No, na comisión xa falamos, pero é verdade que non subirán os prezos. E creo que deberíamos debatir no futuro a posibilidade de que dentro do Concello, independentemente que o Concello ten que asumir os gastos, pois que como que separe dos gastos dunha axuda para os maiores. De forma, escoito a proporción. Pero vostede me mirou se tiña algunha opinión, non? Alguna dúbida? Pois precisamente, esa é a miña dúbida, que seguimos dicindo que ao final os de Lousame teñen os mesmos desventaxas que os municipios limítrofes que ao final utilizan o noso centro de vida. Que se ten que debatir ese tema e tense que falar, e temos moi pendente moitos temas de asuntos sociais, os que falamos e os que despois debatiremos, e hoxe as premisas e as necesidades son outras, pero ese asunto que se volver a debatir. Ben, esta ordenanza que é o que se trata hoxe no pleno, nós temos a feita desde o 2015, cambiou a legislación, había un regulamento e agora saiu outro. Entón temos que adaptar, e eu vexo a necesidade de adaptar, antes era un prezo para todos, non? E logo tiñan cada usuario pois a contraprestación que lle abonaba a Xunta que lle correspondía, non? Para defender, por o grado de dependencia. Agora mesmo o que vemos saiu a nova norma en que o que hai que facer é cunha legislación que nós totalmente transcribimos na ordenanza, que os prezos según os ingresos de cada unidade familiar, non? E se ven aí, e aparte os topes a onde se pode chegar, e iso está legislado fora do Concello, sabe? Non son precios que poñemos nós. Se ten menos do 80% do IPREM, pois é unha porcentaxe do 80% ao 90% ou outro. Incluso aqueles que teñen incapacidade económica para facelo, o coste é cero. Sempre con informe previo de servicios sociais. Entonces todo eso está na documentación que se lles pasou e está todo claro, e o que se trata de beneficiar. Logo hai os servicios complementarios que creo que tamén están e que poden variar, porque pode subir e todos teremos que readaptalos. Despois hai outros temas que sí son de interés para a xente, que cada ano en xaneiro do 1 ao 20 teñen que actualizar os datos económicos. Se non nos actualizan, pasan a non ter ninguna bonificación, pero bueno, eso se lles avisan desde aquí dos servicios sociais e a maioría, a totalidade, pode haber un despiste, o fai. É dicir, toda a ordenanza o que fai a mellorar e que o Concello teña que aportar máis en algunhas cousas, non? Tamén teñen aí todos os datos económicos, o informe que se lle pideu dende a alcaldía a servicios sociais e tamén desde a intervención. Os ingresos e dos gastos, vale? Claro que hai demandantes de Lousame e hai demandantes de Noia. Os de Lousame teñen prioridade absoluta. E agora, se les dixe, vostede ten a información, todos vostedes, que estamos preparando, na medida en que o traballo se vai permitindo, un convenio para que aporten os que veñen de outros concellos unha cantidade para que non sea todo gravoso sobre o Concello de Lousame. Por eso, pero teñen moita xente en lista de espera deses outros concellos, prácticamente dese concello, vale? Entón, todo iso se está traballando nele para non perxudicar. E se están facendo melloras tamén por dentro en temas que fomos xurdindo cos anos e con unidades que se acumulan, e se está traballando para que a xente este como está, contenta. Ese
convenio, xa se falou, sí, verdad, pero Claro. hai non que, o sea, ten que chegar Non tenemos que facelo. Non é, se falou moitos anos, pero agora teño a certeza, así se trasladou, de que se vai a asinar. Por eso decimos que se falou moitos anos. Non, pois non creo que se faltaran moitos anos. Ben, voto alguna cousa máis? Sí, o que estaban a decir a respecto do convenio, eu creo que este convenio chega tarde, aos veciños de Lousame. Vostede leva sendo alcaldesa aquí, non me faga esas muecas, nin as palventos, porque vostede leva sendo alcaldesa de Lousame aquí cantos anos, e antes concelleira. Este convenio pudiese ser xa feito. O que pasa que non se quere porque a intención do centro de día é privatizarlo, como xa se dixo neste salón de plenos máis dunha vez. É certo que nestes momentos hai que adaptar a normativa, pero tamén é certo que se lle vai subir o precio a algúns dos usuarios que hai. Porque non todos, porque agora vai ser medido pola renta de toda a unidade familiar, que ata agora non se facía. Entón, hai usuarios que se vai subir o prezo. Outra cousa, si se suben os prezos das comidas, dos xantares, etc. Non nos pode dicir vostede aquí que non se sube nada, cando si se sube con esta regularización nova da ordenanza. Temos que ter claro que sí que hai unha subida de prezos para algunha xente e para outra non. Para algunha vai se baixar, correcto, pero para outra vai se subir. Non podemos faltar a verdade outra vez máis á xente. Eu que non podo é... Referente ao convenio, temos que ter moi claro que este convenio chega tarde, porque os veciños de Lousame están se facendo cargo da factura do que tiña que ser feito polo Concello de Noia, nestes intres. Eles ven que cobran porque teñen conveniado, por exemplo, o stand. Pero nós sempre vamos tarde, mal e arrastro. E, por favor, pediríalle que non faga unha interpelación cada vez que fala algún portavoz dun grupo político, porque senón volvemos ao mesmo de sempre. Vostede ten 4 turnos de palabra, e os demais temos 2. Ben, hai algo que está vostede confundindo. O que cambiamos agora é por aplicación da normativa, e o que van a pagar é aplicando a normativa que non é municipal, sino que temos que, e incluso temos unha instrucción do inspector que ven a facer a revisión periódicamente o servicio. Trouxemos tan pronto podemos. O convenio que vostede vi, a xente casi toda que estaba sendo empezou primeiro, isto ten unha historia longa. En principio era que non iba a haber ninguén, despois empezaron 7 personas, despois 15, despois 20. Eso oiría vostede, como vostede tamén está. En canto están, o seu grupo foi o que veu pedir a este Concello que o Concello de Lousame aportara ao stand, vale? Mire a diferencia. O stand está financiado pola Consellería de Educación con unha cantidad que coñezo, que se quere logo veña a preguntar. O de servicio do centro de día é algo que se fixo en colaboración entre unha consellería, o edificio, se fixo con DELOA e con aportación municipal, vale? En ningún momento se falou de... e había obriga, que unha vez que estivese funcionando, os que se podía externalizar desde o primeiro momento. Os servicios externalizados non son privatizados. Espera un momento. E vostede sabe por qué, e o mellor a xente é que yo dixen moitas veces, para cubrir as baixas, as bolsas de emprego que hai que crear, que quedan vacíos. Ahora mismo temos ese problema. Vale, e para volver e aparte o falei cos sindicatos, e saben que a xestión é dificilísima, e estaba sentado no seu lugar o seu representante, que a xestión é dificilísima. Eso, cando pasa de outro xeito, non nos temos que preocupar nin das bolsas, nin das baixas, e se o usuario ten todo o persoal necesario, ao día seguinte, sin percibir ningún cambio. Vale? Esa é a razón. Hasta agora fíxose. Non. Seguimos quitando, e máis, incrementamos postos de traballo que se farán reais cando teñamos o convenio firmado. Vale? O convenio firman dúas partes e unha pode propoñelo todos os días do ano e non ter resposta da outra parte. A resposta a cabo de ter fai uns meses.
cunha entrevista que me pediron aquí. Vale, non podo firmar un convenio ca Consellería ou a Consellería comigo se eu non quero. Temos que ser dous os que aceptamos o borrador, nos mandan a acta e o firmamos. Eso é así, vale? Non sei se algunha outra cousa me queda sen contestar. Isto é para mellorar e é para adaptarnos á normativa, que é de obrigado cumprimento. Se non temos incluso sanción por non facer. Por eso dixen en primeiro lugar que votamos a favor. No, pero ahora non hai máis intervencións. É simplemente contestar as súas e pasamos ao votar. Creo que temos un segundo turno de palabras, se non me equivoco. En todos os puntos. Bueno, pois hasta o terceiro. Fale, Ana, e No, logo precisamente, te digo, por eso consideramos que hai que votar a favor, porque é unha adaptación, pero o que queremos é que se teña en conta que levamos tempo pedindo e esperando que haxa cambios nese servicio. Todos, pero vostede é a que goberna e a que ten que facer a labor de... Pero non se pode... Bueno, vostede di que non é só culpa súa, que é culpa do seu interlocutor, pero é vostede a representante dos vecinos de Lousame que ten que facer porque ese servicio sexa o mellor para Lousame. Por iso digo, é envidiado. Bueno, é envidiado, pero porque temos que costearnos para todos. Pois eso, bueno, ese é precisamente o que eu considero, que levamos tempo falando dese asunto e que sigue na mesa. O sea, que a próxima vez que veña un cambio máis extenso. Eso é o que pedimos. Estamos nun ordenanza, vostede? Sí, quedaronme dúbidas cando dixo que se sentara aquí o meu representante. Xa yo, meu representante non pertenzco á CIGA, sei que vai pola CIGA, pero eu non pertenzco á CIGA, xa o dixo moi clariño. Entón, meu representante, creo que vostede está un pouco confundida. Privatización que é igual a que é distinto a externalización. Cando se externaliza un servizo, estás privatizando, estás dándolle a unha empresa privada para que o disfrute e o traballe e paga con el o que lle plazca. Non ven aquí, como a súa diputada cando dixera, ministra Fátima Báñez, mobilidade exterior. Non, porque os xóvenes van programa por mobilidade exterior. Mobilidade exterior, pois, privatización e estandarización, o mismo. Vostedes queren cambiar aquí os síntomas das cousas. Referente ao stand, pois é lógico que compañeros meus viñeran ao Concello de Lousame a dicir que se tiñan que facer cargo da súa partida, porque é o máis clásico do mundo, que cada concello se faga cargo dos seus usuarios, e que é unha cousa matemática. Non nos vamos a facernos cargo de outros concellos que nos está repercutindo cartos aos veciños, e xa vostede terá que explicar aos veciños a súa mal falta de previsión como ten nos recibos, porque cando lle teña que vostede subir aos veciños, que se falaremos despois deso, os recibos que o novo que vai crear, como de saneamento, pois xa lle explicará o porqué, e por que o fai, e por que se fai. Porque houve unha mala planificación neste concello con eses expedientes e con eses servizos. Punto. Estamos unha vez tras outra. Despois, vostede dixo que o convenio que non se pode, pero que ten luz verde... Por favor, eu quería que se centrase... Ten luz verde... Que se centrase... Ten luz verde... Por favor, señor Moledo. Estou falando. Gustaría, si que iso xo vexo, pero gustaríame que se centrase no punto do do día. E que tamén, vostede diga, como vostedes. Despois, faco que a vostede falando dun pase señor onde Moledo, señor Moledo, rógolle que fale deste punto. En rogos e preguntas que se estenda hasta mañá. Bueno, o convenio, vostede acaba de dicir aquí que fai uns meses que ten verde ese convenio. Supuestamente ese convenio xa está decretado. Donde está ese convenio? Por si ten luz verde de fai uns meses, e acaba de dicirlo vostede que de fai uns meses que xa está, que ten luz verde, onde está? O que pasa que non nos gusta traballar, xa lo dixen máis unha vez. Non nos gusta. Xa lo dixen. E despois, a normativa. Xa lle dixen eu que había que adaptarse a normativa agora ao principio da minha intervención, pero que non se lle pode faltar é a verdade dos usuarios, porque hai usuarios que se vai ver como o precio se lle reduce e hai outros que se lle aumenta. Eso é así, queiramos ou non. Ben, última intervención. En canto ao dos veciños, que volvo a insistir para confundir, é adaptación á normativa,
vixente que a temos que facer por obrigación e a maioría da xente sufre ou vai a percibir o contrario do que vostede sabe o caso unha unidade familiar, que creo que é o xusto, que ten uns recursos a familia que convive no mismo domicilio, que pode sufragar máis que os demais. Ese é o que di a lei, non o que di o Concello de Luz. Vale? Cando falan de que non me gusta traballar, bueno, en fin, vamos a deixar eso cada un o tempo, os veciños coñecen e xudgan. E vostede tamén o sabe. Luz verde o convenio, e que aquí non gusta traballar. Mira, para poder ter un convenio hai que ter uns datos económicos o Concello que teñen que facilitar os servicios, teñen que mirarse na contabilidade, tenos que recoller a interventora, ten que facer todo ese enorme traballo, pero non pode deixar de mandar informes ao Ministerio, pero non pode deixar de presentar a conta xeral como outros sitios, pero non pode deixar, podíamos estar así durante horas. E tamén digo que a secretaria interventora tamén lle gusta traballar, pero na medida do posible. Digo que por aí non vai. E a luz verde é o convenio, é que se prestan agora a facer o convenio, pero todo o traballo que hai que facer o ten que facer este Concello. Logo, aprobar un pleno, logo mandarlle ao Concello e despois aprobalo definitivamente. Mentres tanto non hai convenio. Nos pasa igual que cando é unha consellería. Mire, desde onde estou traballando cos vestuarios que van a vir a continuación, mire, cando estou traballando con... E eu non podo poñerle unha arma ao peito, veñen cando veñen, vale? E cando veñen, revisámonos, os mandan o borrador, lle digo que estou de acordo, despois de que estás de acordo, che mandan o definitivo e despois chego ao Concello para firmar digitalmente. Eso non me podo saltar. Si, pode facer como di vostede, como di vostede a mí, os aspaventos que lle sala a gana e os xestos, pero eu estou dicindo a verdade, porque non falto a verdade. Votos a favor? Non sei se... Non me digo votos, unanimidade, non? Sí. Vale. E agora pasamos a parte de control, onde está a reacción de conta das resolucións da alcaldía. No punto número 7, a reacción de conta de acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local. No punto número 8, a reacción de conta dos informes da intervención relativos á estabilidade orzamentaria. E no punto número 9, mocións da restauración de urxencia. Nós temos 3. Vale. A primeira é sobre a inclusión do asunto na orde do día por urxencia do incremento dos límites cuantitativos no gasto plurianual vestiarios no campo de fútbol municipal. Por que ven por urxencia? Porque chegou o convenio que estaba por referir, un deles recentemente. E non teñen a documentación, já paso xa para a documentación. Están todos formando con estos. Para que? Perdón. O 20 de 9 de 2024, con registro de entrada, bueno, non vou a lo que teñen aí, remítese dende a Consellería de Presidencia e Xusticia e Deportes o convenio de cooperación asinado entre a Xunta e o Concello de Lousame para a realización das obras de vestiarios no campo de fútbol municipal. O investimento será executado polo Concello e o financiamento do investimento queda fixado do seguinte xeito. O ano 24, 29.000 euros a Xunta de Galicia e o Concello 0. Total 29.000 euros. O 25, 180.824,42 a Xunta de Galicia e o Concello 52.456,11. En total 233.280,53. O ano
En total a Xunta con 209.824,42, o Concello con 11 e en total son 262.280,53. A Secretaría de Intervención emitiu o seu informe número 176, do 27 do 9, no que en resumo sinala que o artigo 82.4 do Real Decreto 500/90 do 20 de abril sinala la aplicación de los límites señalados en los apartados anteriores se efectuará teniendo en cuenta los niveles de vinculación jurídica de los créditos. Según la base de ejecución orçamentaria, número 14/12 de 2024, o nivel de vinculación xurídica dos créditos, igual que no punto anterior que puxemos ao principio, defínese dos seguintes xeitos: niveis de vinculación xurídica que se establecen a nivel de área de gasto respecto á clasificación dos programas, a nivel de capítulo polo que se refire a clasificación económica. En os proxectos de gastos, isto é gastos específicos que contan con financiamento alleo, total ou parcial, neste caso un parcial, e no seu caso cunha achega municipal vincularán en si mesmos ata o límite do seu financiamento. Do anterior, resultaría que o nivel de vinculación xurídica de créditos iniciales de 24 era 72.997,78 euros. A modificación de crédito é de 8.458,33, os créditos definitivos 81.456,11. A execución estimada para o 24 serían 29.000 euros e a execución estimada do 25 serían 280.280,53. Os créditos iniciais consignados ascendían a 219.988,91 coa seguinte procedencia: 175.991,13 con cargo a unha previsible subvención da Xunta de Galicia, 43.997,78 con cargo ao préstamo concedido polo Fondo de Cooperación 2023. Sin embargo, os créditos iniciais consolidados, unha vez coñecido o convenio que rexe o investimento que limita a subvención a percibir no ano 2024 en 29.000 euros, ascende a 72.997,78 euros. Iso por qué? Porque houve unha modificación do proxecto por alza de precios e tamén porque a obra agora cambiou a legislación do Estado e ten que ser completa e temos que asumir os gastos das compañías eléctricas. Bueno, ten que quedar finalizada a obra para... A min pareceme ben o objetivo que quede toda a obra feita, pero que teníamos tamén que sufrir ese incremento. Nesta ocasión asumimos a propia consellería, porque nestas alturas, despois de facer xestión, das persoas que non me gusta traballar, pois de facer varias xestións, conseguiuse eso. Entonces, o límite cuantitativo para o 2025 no nivel de vinculación xurídica ao que se imputa o gasto é o seguinte: o ano 25, límite de compromisos, 70% do crédito inicial, iso que di o marco que temos, corresponde ao ano no que a operación se comprometeu. O crédito inicial é 51.098,45, sendo que o límite de compromisos para o exercicio 25 é de 50.098,45, é insuficiente para que a execución orzamentaria do acordo de cooperación cumpra o límite cuantitativo do 70% do crédito inicial no nivel de vinculación xurídica, que é o que está establecido. E cando hai un gasto plurianual que pasa dun ano a outro, pois temos que traer isto sempre a natureza. O artigo 84.2 do Real Decreto 500.990 do 20 de abril establece para o suposto de superación dos límites cuantitativos e temporais de gastos plurianuais que o Pleno poderá, aos efectos de facilitar o seu cálculo, fixar directamente o importe dos novos límites.
a vista do anterior, o pleno corporativo acorda. Incrementar o límite cuantitativo no nivel de vinculación xurídica nos seguintes termos: ano N+1 2025, límite de compromiso 70% do crédito correspondente ao ano no que a operación se compromete, que son 51.098,45, importe do novo límite que aproba o pleno corporativo 233.280,53, que coincide ca anualidade 2025 do acordo de cooperación, e dar conta do presente acordo dos departamentos oportunos para que entunar coa tramitación e execución do convenio de cooperación. Hai que ratificar o usuario. Ratificamos primeramente porque se trata dun asunto organizativo e que se ten que tramitar como incluso non en moción, sino na parte resolutiva. Non tiñamos a documentación, o convenio acaba de chegar, non hubo tempo de metelo como un punto da orde do día, senón que hubo que metelo por moción por emerxencia, sí ou sí, non hai outro sitio onde meter. Bueno, perdóname, Paula, creo que a parte resolutiva debería ser parte de urgencias, non? Porque en realidad non é moción, é unha moción, non é perdona, sigue. E a moción non se define por o obxecto do asunto. O que define que algo se son unha moción non é do que trata o asunto. A moción é calquera asunto que se somete directamente ao coñecemento do pleno sen estar incluído no orde do día. A toma de acordos por parte do pleno. Efectivamente, calquera asunto que se somete directamente ao coñecemento do pleno sen ir no orde do día chamase moción, independentemente do asunto do que trate o tema. Se algo está incluído no orde do día, ou é un ditame, porque pasou pola comisión informativa, ou é unha proposta, que é aquele asunto que está incluído no orde do día, pero por urxencia non pasou pola comisión informativa. Fora deses aspectos, é unha moción, segundo o noso regulamento. Eu creo que nos acabamos de saltar un punto bastante grande, organizativamente, que non se ratificou a ausencia da moción, pero que se fai antes de que vostede nos lee todos os puntos de acordo. Gracias pola súa intervención. Non, é que despois xa non deixa explicar nunca ninguna moción das que traíamos. É que non pode votar vostede a ausencia, se non sabe de que toca. Pero que non leamos... Vostede vota as nosas sin que os podamos ler, porque nunca temos unha moción. Nos explicamos unha introducción breve e votamos a urxencia. Estamos falando de outro tipo de mocións. Este é algo que non pude incluir no orden do día, que é un tema crucial para aprobar, para gestionar algo que senón non nos permite percibir o convenio que firmamos, percibir esa aportación. E temos que licitala e ter executado, onde que non se executado, facendo unha copia de materiais antes de que acabe o ano. Entonces, por iso temos que poñer cero nós e pon a Consellería 29. Por iso que non estemos confundindo mocións. A favor da urxencia. E agora os acordos dos cabos de lei, queren que os repitan? Non fijar. Queren que os repitan? Non. Repites, por favor, Pablo. Despois tiramos que non nos quero repetir. O pleno corporativo acorde incrementar o límite cuantitativo do nivel de vinculación xurídica nos seguintes termos: ano N+1 2025, o límite sería 51.098,45 e o novo límite que aproba o pleno sería 233.280,53, que coincide ca anualidade 2025 do acordo de cooperación, e dar conta deste acordo aos departamentos oportunos para continuar coa tramitación e execución do convenio de cooperación. Votos a favor? Poderemos, un pouco eso, entón, Vamos a ver, pode falar cando queira, agora mesmo, pero é que isto é algo tan xurídicamente claro, é dicir, son un gasto plurianual que o aprobamos ou non o aprobamos, e se explicou porque pregunto que non sei, sempre o Partido Socialista va a intervir. Non, nos vamos a abster. Claro, que eu quería explicar iso, de nós
dende o BNG vamos a ter con este apartado, xa que consideramos que a Comisión Informativa tiña que haber sido realizada no mes de setembro. Non vamos a entrar aquí porque non se realizou no mes de setembro ni nada. Hai máis funcionarios no Concello para que se poda facer en setembro. Isto podía vostede habernos convocado aos portavoces a unha xunta de portavoces para contárnoslo, pero como sempre trae cousas que son importantes para o Concello e non as trae por razón de urxencia, co cal nós vamos a estar. Vostede capame de escoitar cando chegou isto ao Concello? É que eu cando chegan a vostede as cousas do Concello é que non o creo, sinceramente, porque hai veces que din que non entran mocións e entranlle, hai outras que di que non lle entrou nada e resulta que tal. A Cofradía de Noia unha vez meteulle unha moción por escrito arriba e vostede dixolle que non entrara hasta o día antes e facía 2 semanas que entrara, co cal é que non... Non, eu vou dicir, vostede púdnos haber convocado hoxe ao mediodía ou a mañá ou a primeira hora da tarde para comentar este tema. E non o fixo. José Antonio, cando vostede fala de que non se cree, vostede mire a documentación que se vendía e mire quen fai os informes e quen di cando chegan as cousas porque están registradas, cando chegan as cousas a este Concello. Nunca. Pode ter un despiste como calquera. Non. Podemos xocar co que queiramos e facer as paventos os que vostede tanto recrimina aos demais. Hai un informe de secretaría con datos que están obtidos do registro, non que se os invente a secretaria. E, por suposto, nunca me meto nesa redacción para votar a urxencia. Nunca. Sei que ten que ser, porque senón perdemos algo que acaba de chegar, 29. E se que explicou no pleno anterior, porque preguntou isto mesmo, porque tiña que ser en setembro. Pois tiña que ser antes de tempo, non en setembro, sino antes, pois porque, como alcaldesa, decidí que coa facíamos antes para que estivera a secretaria interventora titular no pleno. E é unha decisión que pode tomar, creo, vale? Sin perxudicar a nada. E quizáis, porque para os ficais teñamos que celebrar un extraordinario, porque hai uns temas que sei que van vir, me gustaría que me escoitara uns temas que van a vir, pero que todavía non están, non chegaron ao Concello, e que un deles creo que da Diputación e non sei os outros que van a... porque todavía non están aquí. Ni me vou a inventar, nin vou a mentir despois. Cando cheguen, se registran, o registro non é telemático, non como me dixo algún político algunha vez que podía cambiar de fecha, cambiar de non sei que para cambiar o orden. Pois non. Por sorte, agora telemático e non se pode cambiar nin a data en que chega nin a hora. Por sorte para todos. Alguns non o consideran como unha sorte, pero eu sí. Creo que é o xusto e o que temos que fazer. Votos a favor? Abstencións? É unha inversión importante. Cada un é responsable. A segunda moción por razón de urxencia. É a moción do Grupo Popular de Lousame en defensa da dotación de especialista de audición e linguaxe no CPI Ramos de Castro en apoio ás familias as que lles é imprescindible esta atención. Aí vamos.
Gustaríame falar o ano yo que exponer antes. Esta, non? Esa explicación. Sí. Ben, o feito xa os coitamos, o coñecemos, e creo que votamos antes de nada a urxencia e despois a... Sí. No, votamos a urxencia do tema, pero se ustedes queren votar a moción, eu creo que deberíamos consensuar. Por eso digo. Facemos un receso. Claro, Eu creo que sería conveniente que fora algo unánime. Home, claro que sí. Por eso digo, eu creo que a urxencia podemos la votar, estamos todos de acordo. Pero no tema da moción deberíamos consensuar. Despois explicarei a vostede en outro momento porque eu fixen así. Pero ningún inconveniente. Facemos un receso de 5 minutos e... Queres a José da AMPA? Eu, como membro e secretaria da AMPA do Colexio Cernadas de Castro de Lousame, paso a ler a seguinte moción. Como así fixo público por diversos medios a AMPA Lecrín Cernadas de Castro, tivo coñecemento con data 3 de setembro de 2024 de que para o curso 2024-2025 o CPI Cernadas de Castro non contaría con un especialista en audición e linguaxe, cuestión que afectaría a alrededor de 40 alumnos que non disporán de dito reforzo educativo. Ademais, denuncia a mesma asociación, este recorte ben precedido de outro levado a cabo no curso 2023-2024, momento no que se prescindiu dun dos coidadores do centro, quedando con un único coidador para 3 alumnos con necesidades especiais, que precisan supervisión e cuidado ao longo de toda a xornada escolar. Neste contexto, a mencionada asociación iniciou medidas de protesta en forma de concentracións, declaracións en prensa ou recollida de firmas dirixidas ao inspector xefe da Consellería de Educación da provincia da Coruña, manifestando o arriba descrito. Alén disto, a problemática non é exclusiva do CPI Cernadas de Castro, pois son múltiples os centros nos que se venen replicando problemas similares dende o inicio do curso escolar. Mais parece que a resposta por parte da Xunta pasa pola utilización dos fondos europeos do Programa para a Orientación, Avance e Enriquecimento Educativo en centros de especial complexidade educativa, que deberán ser utilizados como un reforzo extraordinario para reforzar o sistema educativo público, dando unha mellor atención aos estudantes con necesidades especiais de apoio educativo, e non como unha forma de solucionar os problemas derivados da destrucción dos cadros docentes estables, desvirtuando así a aplicación da propia normativa autonómica que exixe que os centros conten con profesionais que atendan estas necesidades educativas. Por anterior, e considerando os seguintes puntos, a importancia dunha educación inclusiva para o desenvolvemento integral de todos os alumnos, especialmente daqueles con necesidades especiais. En segundo lugar, a necesidade de garantir recursos humanos cualificados e estables para atender as especificidades de cada alumno. En terceiro lugar, os recentes recortes no número de profesionais especialistas que comprometen a calidade do ensino e a inclusión escolar. E, en último lugar, o deber público de garantir o dereito á educación para todos en condicións de igualdade. Entendo que todos os grupos da Corporación Municipal presentan a seguinte proposta ao Pleno. Primeiro, que a Corporación Municipal de Lousame se manifeste públicamente en favor das reivindicacións da AMPA Lecrín Cernadas de Castro, exixindo a reversión dos recortes no profesorado especialista, que o Concello de Lousame se dirixe aos órganos competentes para solicitar un reforzo urxente no número de profesionais especialistas. En terceiro lugar, que o Concello de Lousame promova accións de sensibilización xunto coa comunidade educativa e a veciñanza sobre a importancia dunha educación inclusiva. E, en cuarto lugar, e último lugar, que se constitúe unha comisión de acompañamento para facer un seguimento da situación e garantir que os alumnos con necesidades especiais reciben o apoio pedagóxico necesario. Vale, eliminamos o que é a introducción, non? Sí. E aprobamos os acordos. Vale, votos a favor. Esas debedes de quedar con elas porque son as de...
esta sí. Todas, sí, porque al final... Si te quieres quedar con esta, quédate. Nada, que eso vas a ver. Sí, a seguinte. Pasamos a copia. Sí. Bueno, primero probamos a urxencia. Con solo titular, sí. Como ti Como consideres. queres, vale. Despois pasamos a copia según a ratificada a municipal. Desde o Grupo Municipal Popular, por razón de urxencia, vamos a presentar unha moción do Concello de Lousame en defensa dun sistema de financiamento xusto e solidario entre as comunidades autónomas e as cidades autónomas. Consideramos urxente esta moción debido á situación que se vive no Estado español a raíz do acordo que desde o goberno do Grupo Socialista e demais se fai cos grupos independentistas de Cataluña, que perxudicará a Comunidade Autónoma de Galicia, o que inclúe o Concello de Lousame tamén, evidentemente. Por iso consideramos urxente ter esta moción. A favor da urxencia. Vale. Abstención. Eu abstengo. En contra. Que non quedou, agora que a man quedou... Eu abstengo. Vale. O sea, PSOE abstención. Sí. E, Sí, e Benegar en contra. Vale. Temos as copias agora, non? Sí. Aquí antes o positivo. Procedemos a ler a moción. O Grupo Municipal Popular do Concello de Lousame, de acordo co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, desexa levar ao pleno a seguinte proposta de moción. España e o seu modelo territorial atópanse nunha encrucillada crítica. O goberno instaurou unha forma de facer política que desprazou o interese xeral e o ben común, centrando a súa atención únicamente nas ambicións políticas persoais do actual presidente. Como consecuencia disso, os españois padecemos decisións políticas arbitrarias que danan o noso Estado de Dereito e o noso Estado de Benestar. A colección de cesións xa asumidas polo presidente do goberno para asegurar a súa continuidade na Moncloa provocou unha deterioración sen precedentes do saúde do noso Estado de Dereito. Hoxe, a todas elas súmanse as pactadas entre o PSOE e a Esquerra Republicana de Cataluña para asegurarse unha investidura en Cataluña e unha prórroga de investidura nacional pactada fai menos dun ano. Entre elas, a peaxe separatista que supoñería a quebra do dereito que temos todos os españois a acceder nas mesmas condicións a servizos públicos como a sanidade, a educación ou a dependencia, así como unha ruptura do sistema do financiamento autonómico sen diálogo, consenso, nin ningún estudio técnico que o avale. A colonización e degradación das institucións súmase ao control dos recursos de todos á conveniencia das súas necesidades persoais. Con iso, consúmase a quebra dun dos valores democráticos máis esenciais que protexe a nosa Constitución, a igualdade. Dende o punto de vista territorial, por canto desequilibrase o sistema na prestación de servizos públicos e tamén desde o punto de vista social, pois os maiores prexudicados serán os cidadáns que máis necesitan eses servizos. O Estado é responsable da xestión adecuada dos recursos públicos, así como da súa redistribución para garantir a igualdade de oportunidades de todos os españois á marxe da súa situación económica. Se o goberno renuncia a todos os impostos nunha comunidade autónoma, renuncia tamén a unha fonte de ingresos para reducir as desigualdades e permite que unha parte dos cidadáns deixe de contribuir en igualdade de condicións a soster servizos públicos do Estado, incluídos os que axudan a redistribuir a renda persoal.
Esta ruptura dos principios de equidade e solidaridade conta coa permisividade do Partido Socialista e como representantes públicos non debemos renunciar a defender a igualdade de todos os españois. Un goberno non pode dispoñer do dereito dos españois ao seu antollo, nin convertir o noso país nun mosaico de intereses contrapostos onde a nosa diversidade e a nosa organización territorial úsense para enfrontar a cidadáns libres e iguales de dereito. Os problemas institucionais, sociais e económicos que esta decisión xera van máis aló da situación actual e do lexítimo debate sobre os modelos de financiamento. É un grave erro político e moral dinamitar o noso modelo de convivencia e reformular por completo o sistema de financiamento autonómico, tema que o goberno ignorou durante anos xunto coa revisión do financiamento local, únicamente por asegurar unha investidura. Non debemos aceptar a adopción da linguaxe independentista que equipara a Cataluña aos partidos separatistas. Esta visión non só distorsiona a realidade, senón que tampouco esta proposta beneficiaría aos propios cidadáns cataláns. O obxectivo final do independentismo é facerse do control financeiro, a chamada chave da caixa, para seguir impulsando o desafío do procés mediante novos mecanismos, o que non faría máis que profundar na decadencia política e social que afecta a rexión. Así o declararon os únicos verdadeiros agraciados do acordo, os políticos separatistas, para os que a independencia fiscal é o paso previo a culminar a declaración de independencia total que iniciaron no 2017. Eles, constatando que é imposible lograr a independencia sacando a Cataluña do Estado, agora pretenden obtela sacando ao Estado de Cataluña, unha tarefa na que atoparon como aliado ao actual presidente do goberno. O inaudito é que o PSOE decidise non só colaborar con este propósito, senón erixirse no seu máximo artífice defensor, desprotexendo a nación de forma tan irresponsable cando as forzas independentistas recoñecen abertamente que o fin último dos recursos económicos adicionais que pretenden axenciarse á conta dos demais non é fortalecer o benestar de ninguén, senón unha estrutura administrativa que lles permita repetir o golpe de 2017 con maiores garantías. Non se trata dun mellor financiamento de servizos públicos nin tan sequera nunha comunidade autónoma. Trátase de financiar por recursos de todos un propósito ideolóxico excluinte. Pero por encima de todo, esta concesión dinamita o sistema de dereitos e deberes que nos demos na Constitución de 1978 e sobre o que cimentamos un Estado social e democrático de dereito, así como unha sociedade baseada na igualdade e solidaridade en termos económicos, sociais e de convivencia. A única forma de garantir o privilexio fiscal ao independentismo é perxudicando ao conxunto de españois, singularmente a aqueles que máis necesitan das políticas públicas como elemento de cohesión e igualdade social. Isto constitúe un flagrante ruptura da solidaridade. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Lousame presenta a seguinte moción: instar ao Goberno de España a defender a igualdade e a solidaridade como principios irrenunciables do ordenamento constitucional e do Estado autonómico na toma de decisións. Paralizar calquera avance cara á independencia fiscal solicitada polo separatismo e exixir garantías de que ningunha comunidade do actual sistema de réxime común sae do mesmo nin se fragmente a axencia tributaria. Convocar de maneira urxente a Conferencia de Presidentes Autonómicos, co obxectivo de recuperar as mínimas bases do consenso e abordar conxuntamente e desde a multilateralidade a renovación do actual sistema de financiamento autonómico. Este modelo debe ser acordado no Consello de Política Fiscal e Financeira e que a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal participe da análise da proposta do Goberno. Garantir que a multilateralidade e a transparencia sexan os principios sobre os que se fundamentará o proceso de estudo, traballo e aprobación do novo sistema de financiamento autonómico, abandonando a bilateralidade coas comunidades autónomas. Convocar de maneira urxente ao Consello de Política Fiscal e Financeira e á Comisión Nacional de Administración Local para promover unha reforma do sistema de financiamento local conxuntamente co financiamento autonómico. En ambos os casos, debes atender a todas as variables existentes en cada territorio que garantan a suficiencia financeira autonómica e a prestación de servicios en igualdade de condicións. Basear a reforma do sistema de financiamento na análise de datos, traballando na cuantificación do futuro gasto en sanidade e políticas sociais derivados do envellecemento que, segundo os estudios oficiais, vai producir no noso país nos próximos anos e no incremento exponencial do custo dos servizos públicos. Respecto á autonomía fiscal das comunidades autónomas e a todas as competencias autonómicas e locais recollidas na Constitución e nos diferentes estatutos de autonomía. Ampliar o montante económico total do sistema de financiamento autonómico e, en paralelo á reforma do mesmo, crear un fondo transitorio para paliar a infrafinanciación que padecen todas as comunidades autónomas e cidades autónomas.
garantizar a cogobernanza dos fondos Next Generation e futuras inxeccións económicas da Unión Europea. Facilitar ás comunidades autónomas dispoñer dos 18.000 millóns de euros de fondos europeos Next Generation que o Goberno non executou co fin de evitar a devolución dos mesmos á Unión Europea. Dar traslado destes acordos á Presidencia do Goberno, Vicepresidencia Primeira e Ministro de Facenda, Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática e aos portavoces parlamentarios no Congreso dos Deputados e ao Senado e á Xunta do Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias. Bueno, en primeiro lugar, isto das mocións xerais, parece genial que se extrapole que o perxuicio para a Xunta vai ser un perxuicio para os Lousame. Espero que o recorde cando saian os presupostos da Xunta de Galicia podamos presentar as mocións que corresponda para que se modifiquen os presupostos da Xunta de Galicia, porque o Concello de Lousame normalmente non fai alegacións aos presupostos da Xunta de Galicia. E, como se ve nesta moción, parece ser que todo o problema é do Estado, cando é verdade e está se reconocendo que o problema é que os fondos que non van á Xunta de Galicia ou que a Xunta de Galicia di que non conta con eles, despois repercuten no Concello de Lousame. Pero xa digo, eso non se ve e queda nada para eso cando a Xunta de Galicia negocia os seus presupostos e temos que falar dos fondos que veñen para o Concello de Lousame e non só axudas de último momento para que se vexa que inverten en Lousame, porque están invertindo nunha axuda por o campo de fútbol, mentras, claro, non invirten noutras cousas como as que xa vimos moitas veces que están a perxudicar aos servicios sociais do Concello de Lousame. Porque aquí se fala de servicios sociais e encántame oír falar o PP de problemas sociais e económicos e do problema dos... Outra frase que o sistema de financiamento na análisis de datos traballando na cuantificación do futuro gasto en sanidade e políticas sociais. Cando eso é algo que realmente a Xunta de Galicia ten bastante olvidado neste Concello de Lousame, porque o da sanidade e os servicios sociais xa tivemos hai pouco aquí unha moción que quedamos, ademais falamos de que íbamos a consensuar e quedou no aire, esa famosa moción dos problemas que ten o noso centro de saúde e que estamos esperando que desde o goberno do Concello se nos diga vamos a traballar polo centro de saúde por esos problemas de o pediatra que non temos, dos sustitucións, eso, falámoslo hai exactamente 2 meses, no último pleno ordinario, e resulta que seguimos sin saber nada dese asunto. E vostede di que, claro, é todo o problema dos independentistas separatistas que queren levar todos os casos. Volle decir, porque eu pongo unha moción, o de separatistas independentistas, volle decir, vamos falar de separatistas independentistas. Voy a decir, a Comunidade de Madrid recibe 6.300.000 millóns de euros, mentras que a Comunidade de Cataluña recibe 2.200 millóns de euros. Estamos falando de separatismo, estamos falando de que é culpa de que o Estado se quere posicionar no seu sitio, quere se quedar no seu espacio, está negociando con unhas persoas que foron elegidas. Eu son a primeira que fala de que os acordos son os acordos, hai que respetalos, igual que respeto que o PP goberna con vos, cando a mí me parece que vos o peor que nos pode pasar en certos problemas ou en recursos sociais e en progreso dos sistemas sociais.
e estamos aí, estamos gobernando moitas comunidades autónomas. Por qué? Porque hai que chegar a acordo, porque hai que chegar a acordos para gobernar, igual que fan vostedes nas comunidades autónomas con outros grupos políticos, pois temos que aceptar que para gobernar hai que chegar a acordos. Igual que, o mellor, a vostedes lle toca, aquí non pasa porque teñen a supermayoría, pero no Concello do Lago hai que gobernar e hai que chegar a acordos para gobernar. Por eso digo, encántame esta moción, pero claro, non vamos a votar a favor. Nós vamos votar en contra desta moción, obviamente, por todo o que se expuso aquí. Creo que vostedes están acostumados a facer a política do rodillo, como xa se veu nesta convocatoria plenaria. Nada, vostedes queren máis fondos de Generation para poder ter vostedes man neles. Para que? Para poñer outro altre no corazón de Galiza e que escualitezar todo o monte e que se incendie como se incendiou en Portugal. Para eso queren vostedes Fond Generation, para acabar queimando unha das rías máis productivas que a ría da Arousa. Vostedes, no programa electoral do Partido Popular do 2012, levan un financiamento singular para Cataluña. E agora resulta que están en contra disto porque o leva outro partido e porque é un pacto entre Esquerra e o PSOE. Vostedes, todo o que ten que ver con nacionalismo, a vostedes todo lle estorba. Pero que no seu propio programa, e vostede é persoa de partido, non o pode negar, hai outras persoas que están por aí sentadas que non o son, que ainda teñen ideais, que teñen convicción, pero vostede é unha persoa de partido, e só fai o que o seu partido lle ordena. Por iso vostede trae esta moción aquí, porque o que valía antes, agora non vale. Entón, agora toca ir en contra desto, cando o propio Partido Popular o pedía e o levaba no seu programa, e agora non, porque dende Génova e dende Ayuso están dicindo que non se pode facer iso. Eso é o que está sucedendo. Ben, vou contestar eu aos dous grupos políticos xa. O título da moción era sobre o financiamento das comunidades autónomas. Iso é o que se propón. Está moi ben que vostedes me contesten a este grupo falándome de sanidade, falándome de Vox e falándome de Altre. Non sei que ten que ver eso coa moción que presentamos aquí, non ten nada que ver. Vostede pode estar en desacordo coa moción. O seu grupo, o Grupo Socialista, pode estar en desacordo cos puntos que se falan nesta moción de financiamento autonómico. Non é unha moción de Altre, non é unha moción de sanidade, ni é unha moción de Vox. Vostede contesta falándome de outros temas, non pasa nada. Que o Grupo me fai moita gracia que o Grupo Socialista me fale agora de que hai un tema do centro de saúde que tratar, incluo rogos e preguntas. Non estamos agora tratando unha moción presentada polo Grupo Popular, pero falar de sanidade o PSOE, cando, por exemplo, a creación de especialistas de pediatría depende do Estado, non se fixo e a Xunta tuvo que contratar miros ano pasado, pois ten gracia, ten gracia. Pero repito, non vou meterme a falar de sanidade porque o sacou a señora Domínguez cando trae unha moción de outro xeito. E, señor Moredo, non estamos en contra dos nacionalismos, estamos en contra dos separatismos, que non é o mesmo. Porque non é o mesmo. Non é o mesmo. Ao mellor o seu grupo político que se define como nacionalista non se atreva a definirse como separatista. Ao mellor esa é unha diferencia. Aclárense. Aclárense. Porque ao mellor confunden a xente tamén, deberían aclarado. Pero, volvendo ao punto da moción e ao tema da moción. É moi curioso que vostedes, os partidos que se consideran progresistas, que se os chaman a vostedes, que autodenominan así, que defenden o progreso, defenden a igualdade entre a xente, me defendan agora, ou o seu partido defendan agora un acordo de financiamento que promove calquera cousa menos a igualdade. Iso é innegable, porque resulta que agora os cidadáns cataláns non son iguais aos do resto de España, son máis privilexiados. E se non o queren ver, a mí pareceme moi ben, pero vostedes son os que defenden a igualdade, de que todos somos iguais. É un acordo simplemente para supervivir, porque necesita sobrevivir o señor Sánchez aí na Moncloa, nada máis. Non ten. Como fixo o señor Aznar cando... Estou falando eu, deixen falar, depois...
Quero dicir, é para sobrevivir, non ten máis, non ten ningún beneficio para nadie. O único que queren darlle uns privilexios porque lle vale todo, lle vale todo. Hoxe será eso, mañá será outra cosa, da igual. E depois dime vostede que nós non queremos respetar os acordos. Pero que acordos? Que acordos? O do señor Sánchez cando prometeu que non iba a haber amnistía depois a houbo. É que, vamos, é que isto é unha risa, me refiero. Entón, se vostedes non queren ver que esa concesión de financiamento autonómico promove unha desigualdade entre territorios de España, moi ben, pois non o queiran ver, non o queiran admitir. Pero esa concesión é un privilexio para un determinado partido, para unha determinada ideoloxía. Esa vai nos perjudicar ao resto de España, que oímos ter que pagar. Todos, vostede tamén, Vostede tamén. A todos. É moi fácil. Fai unha división de canto hai que restarlle ao resto das comunidades autónomas, ao resto dos concellos e ao resto dos habitantes. Para que? Para privilexar a quen se lle dá. E para que o señor Sánchez siga na Moncloa. Entón, se non o quere ver, a mí parece moi ben, pero eu rogaríalle que me responda ao contido da moción. Vale, eu contesto e podería contestar entón, vale, porque é o meu segundo turno. Vamos a falar. Vostede na súa exposición de motivos inicial dixo que esta moción era fundamental para o Concello de Lousame porque, claro, a financiación da Xunta de Galicia iba a repercutir no Concello de Lousame. Eso é o primeiro que dixen eu. Genial que o reconozcan. Non nos pon, pero genial que recoñezan ese punto cando ven a elaboración de presupostos da Xunta de Galicia. E por outra banda, voulle dicir, o problema máis gordo que ten España agora mesmo, en canto a financiación, é Madrid. A Comunidade de Madrid é que máis fondos recibe. E resulta que a Comunidade de Madrid se empeña en baixar impostos para ter contentos a todos os ciudadanos. E esos impostos que os ciudadanos de Madrid deixan de pagar tamén repercuten no meu bolsillo. Non só repercuten os da Comunidade de Cataluña, repercuten os da Comunidade de Madrid, os da Comunidade de Murcia, os da Comunidade de Castilla e León e os da Comunidade de Pamplona. Me dá igual. Eso é o que lle digo. Isto non só ten que ver con Cataluña, non só ten que ver con separatismos e non sei que. Isto só ten que ver con que o Partido Popular está deseando chegar a Moncloa para facer o que lle dá gana e ir para atrás. Ir para atrás. Eu son progresista, sí. Eu non quero, agora mesmo, non quero en España un problema como que houbo hai 8 anos con Cataluña, que nos prexudicou a todos os españoles, e todo porque o señor Rajoy o único que facía era sentarse a mirar para fora. Eso é o que non quero para España. Agora mesmo España está tranquila, está máis ou menos tranquila en canto as súas comunidades autónomas. Hai que repartir? Sí, hai que repartir. Xa digo, igual que repartimos en Murcia, igual que repartimos en Castilla e León, e igual que repartimos en Madrid. Ainda que en Madrid, para meterse no bolsillo os cartos que lle dá o Estado, baixe os impostos os máis ricos, e que os teña que pagar eu do meu bolsillo, que son das máis pobres, e da que traballo. Eso é o que estamos a falar, de impostos estamos a falar. Os impostos non só son para a Comunidade de Cataluña. Eso é o que me fastidia a mí que a xente siga falando. E falen de separatismos, de nacionalismos. Me dan a min igual os separatismos e os nacionalismos. Hai que falar de Estado. E o PP, cando lle interesa, non sabe falar de Estado, só sabe falar dunhas comunidades autónomas ou outras. Eso é o que estamos a falar. Así que vostede dirá o que sea e despois rebatirá este discurso, pero dame igual, porque non vamos a chegar a un acordo, porque eu penso no beneficio de todos. Vostedes só pensan no seu beneficio para chegar a Moncloa, nada máis que iso. Vostede dime que eu lle falei de Agri, por suposto que lle falei de Agri. No seu punto número 9, dime garantir a gobernanza dos fondos Next Generation. Pois eu estaría encantado de que tuviéramos os fondos nós directamente, pero que non quero que teñan os fondos nós directamente para que se utilicen donde non se deben utilizar, como está acontecendo con Agri. Volvo a repetir.
Ese xa lle aclarei o meu punto sobre Altri. Despois, vostede fala de nacionalismo, independentismo, separatismo, o meu grupo político. Vostede leu os estatutos do BNG, porque para empezar o BNG é unha fronte, non un partido político. Con eso xa lle digo todo. Pódeme vostede dicir a min onde os estatutos do BNG se declaran como separatistas? En ningún sitio. Din nacionalistas e queremos soberanía de seu para Galiza, que son dúas cousas totalmente distintas. Que vostede acaba de dicir que nós somos todos separatistas. Eu sí son separatista, declaro separatista, por suposto. E moi orgulloso estou de serlo. Pero non todo o mundo dentro do BNG é separatista. Vostede confunde términos, que lle recomendo que se lea os nosos estatutos. E máis, vostedes falan de nacionalismo e procuran de ir en contra nosa. Di que vostede que non vai en contra nosa. Eu en contra nosa, no primer día que puxo un cartel ya no Pontón en frente da casa da alcaldesa, e criticou por forma de que iba vestida, sabes, e peinada. Eso é hasta machista. Machista, dicen alcaldesa. Eso é hasta machista, sabes, como dicindo, por que pon a esa muller aquí tan fea e con esos pelos? Ora se levan os pelos como levan os de ETA. Foi o que me dixo vostede. Despois, aquí, con esa moción, o que hai que tapar é a inopenancia de Rueda, que leva de sendo presidente da Xunta de Galiza, conseguiu 0 competencias, pero xa creo que lle vai ganar a Feijóo, porque veio de Madrid nunha reunión co presidente do Estado e trai 0 inversión para Galicia, 0 acordos e 0 competencias. Despois, fálame vostede da amnistía. Vostede acaba de dicir que hai que ter aquí os acordos, respeitar os acordos. O Parlamento do Estado, creo recordarlle, que aprobou a amnistía. Entón, vostedes creo que a día de hoxe non están aínda respetando un acordo parlamentario que está representando a toda a sociedade do Estado. Que pasa? Que non sabe o que vostedes queren, igual que pasa co financiamento de Cataluña. Sánchez podo darlle porque ten o respaldo do Parlamento, porque tuvo o respaldo do Parlamento e consigo o respaldo da mayoritaria parte do Estado español. Que non se confundan, que non é Sánchez que saca isto de sacarse eso da chistera. Votou unha votación, votouse e gañaron. Punto. Eso é a realidade da cuestión. Rematou? Sí. Bueno, pues para cerrar, última xa intervención. Eu sinto moito que a señora Domínguez lle dé igual o que eu vai a decir. A mí non me dá igual, eu vostede di, eu escoito, pero ande que lle dé igual, eu voulle contestar de todas maneiras. Simplemente fago a inversa polo que me di vostede, señor Moledo, que Sánchez apoiou ao Parlamento, está ben, queremos que o siga apoiando porque xa dixo que se non gobernaba así o Parlamento tamén, non pasa nada, pero bueno, ao marxe deso, que quere que vostede que lea nos seus estados? Eu xa sei que o BNG é unha composición de diversas forzas políticas, e se non estou equivocado, a maior forza política do BNG é a UPG, creo, é así, non? É a maior, digamos, representatividade. Que quere... Fala. Bueno, pues, moi ben. É que quere que lea nos estatutos da UPG? Porque son independentes, porque... Claro, é que quere que lea nos estatutos da UPG, que son artículo 1 comunistas, marxistas, non sei que. Pois, que quere que lle diga? Está moi ben, pero tampouco é o obxecto da moción, ler os estatutos do BNG ou da UPG, da igual, volveu a falar usted de Altri, volveu, moi ben. Enhorabuá por estar orgulloso de ser separatista, moi ben. Pero volvendo ao obxecto desta moción, como dixo a señora Domínguez, que agora a señora Domínguez é afectada porque en Madrid lle baixan impostos, é gracioso o tema, pero bueno. Estaría ben, que tampouco é o obxecto da moción, pero estaría ben que todos entendésemos tamén como funciona o tema de baixar ou subir impostos, porque a veces parece que baixar impostos é algo malísimo e a veces recaudase máis baixando máis impostos que subindo, pero bueno, para iso hai que ter un mínimo de educación financiera para entender eso. Subir impostos non significa recaudar máis, porque senón hai a quen cobrarlos non vale para nada subir impostos, pero bueno, entonces, se vostede eso considera prejudicial, pois moi ben. Eu creo que o acordo de financiamento con Cataluña non é algo, unha manía nosa, que nos entrou, porque lle recordo que dirixentes socialistas, o seu partido, están en contra. Se non, pregúntenlle a Paje, pregúntenlle a Barbón en Asturias, pregúntenlle a Aragón, esos non son do PP, e non lles gusta. Que pasa? Tamén estarán aí a ver se cambian de bando, ou será que ao mellor ven
que o señor Sánchez está socavando todos os principios que en teoría teñen no seu partido. Porque se ser progresista é que un sea máis privilexiado que outros, pois eu xa lle digo que non son, evidentemente. E se non, pregúntelle por que no seu propio partido están en contra dese financiamento. Nada máis. Votamos. Votos a favor? Votos en contra? Ben, pasamos ao punto da melodía de robos e preguntas. No, hai outra máis. Hai outra moción? De que? Cando Camerinos a que se decide? No. O BNG. Vale. Llegamos aquí xuntos 6 anos e creo que son necesarios. Ok. Que cando digo nós, falo do BNG. Mirou vostede hacia a súa dereita, por iso... No, mire a miña dereita, porque non sei se o soy, No, nos temos copia, por Sí, iso claro. mandas, pero eres non, toma. No, tantas hai. Ana, creo que unha vai xa que vai unha folla por aí. É unha moción que xa se Eles teñamos, vale, son 3 follas. Sí, son 3 follas. É unha moción que se tiña que haber traído a este salón de plenos fai tempo. Creo que cando hubo unha guerra en calquer sitio se trouxo unha moción en apoio ao que estaba sucedendo. Nesta ocasión non se trouxo a Coordinadora Galega de Solidaridade con Palestina pois achegounos unha moción para que trouxéramos e a debateramos en pleno. Quería que se votara urxente. Para a urxencia sin problema. Porque guerra existe. Don Anxo Moredo Carreño, portavoz municipal do BNG no Concello de Lousame, co abeiro da legislación vixente e instante da Comunidade Galega de Solidaridade con Palestina, presenta para o seu debate no pleno da Corporación Municipal a seguinte moción, exposición de motivos. Desde o Grupo Municipal do BNG vemos con grande preocupación a grave situación que se está vivindo na Palestina e creemos e compartimos ese sentimento coa maioría da veciñanza. Sendo o Concello a institución máis próxima ao sentir da cidadanía, consideramos imprescindible que o Concello de Lousame faga a súa esta preocupación e as demandas do sentir popular e denuncia a grave vulneración do dereito internacional e os crímenes de guerra que a día e ano tras ano está cometendo o Estado de Israel. O povo palestino está a sofrer unha agresión brutal e inhumana, non só dende o 7 de outubro, senón dende hai máis de 36 anos. O Estado de Israel leva décadas de ocupación ilegal dos territorios palestinos que utiliza a forza militar e violencia para impor a súa presenza e manter un réxime de apartheid na Palestina. Os terribles ataques e bombardeos en Gaza deixan máis de 41.000 vítimas mortais, milleiros de persoas destrozadas e feridas que non teñen posibilidade de atención médica. Unhas cifras terribles que aumentan co paso dos días. A destrucción dos fogares da maioría da poboación de Gaza, a derrumbamento de estructuras civis, se reflexta en escolas nin hospitais, está a provocar o desplazamento por milleiros de habitantes da faixa cara as chamadas zonas seguras, nas que tampouco se respeta a población civil. Os cortes de suministración e o peche total das fronteiras e o descontrol de Israel teñen como consecuencia unha grave desnutrición e fame, especialmente nos máis vulnerables, e a morte de persoas enfermas e feridas que non teñen acceso a medicamentos nin a atención médica, situación que denuncian organizacións internacionais como a Organización Mundial de Saúde, a Cruz Vermella, Media Lúa Vermella, Médicos Sen Fronteiras, etc. Na Palestina, ocupada, é preocupante a escalada de violencia e de roubo de terras para asentamentos ilegais. Desde outubro de 2023, máis de 652 palestinos foron asesinados fora de Gaza, incluídos 150 menores, milleiros de persoas desplazadas pola violencia, a ocupación e o roubo das súas propiedades, e máis de 12.000 persoas detidas en prisións israelís sen cargos nin suizos. O pasado 8 de setembro, a Asamblea Xeral da ONU adoptou por abafante maioría unha resolución para exigir a fin da ocupación dos territorios palestinos. Esta resolución pide a Israel que poña fin a demora a súa presencia ilegal nos territorios palestinos ocupados, incluídos Xerusalén Este. Exige ademais a Israel que devolva as terras roubadas á poboación palestina, permita o retorno ás persoas desplazadas ou proceda a reparar os damnificados, e piden ademais á comunidade internacional que non recoñece as consecuencias territoriais, legais e demográficas da ocupación de territorio palestino. Por todo isto, en defensa dos dereitos humanos do que toda persoa e pobo debe gozar, o Grupo Municipal do BNG propón a Corporación a adopción do seguinte acordo. 1. Condenar e rexeitar as accións militares do Estado de Israel tanto na franja de Gaza como no resto de territorios palestinos, o que supón unha grave violación do dereito internacional, e solicitar a detención inmediata das agresións e total retirada das tropas de ocupación e das colonias ilegais palestinas. Intentar ao Goberno Municipal apoiar e difundir
por todos os medios o seu alcance a movilización nacional de apoio ao povo palestino o 6 de outubro en Compostela. 3. Amosar o respeto do pleno o dereito da soberanía palestina e a súa integridade territorial. 4. Manifestar a total solidaridade do Concello de Lousame con Palestina e co seu povo, lamentando a perda de milleiras de vidas e transmitir o profundo pesar polo padecemento da súa poboación. 5. Instar a Unión Europea a dar apoio humanitario necesario ao povo palestino, así como a intensificación da axuda humanitaria de emerxencia. 6. Instar a Unión Europea, o Estado Español e o Goberno da Xunta de Galiza a coordinarse para mellorar as mellores condicións de persoas refugiadas e comprometerse coa atención sociosanitaria das crianzas palestinas en grave situación de vulnerabilidade e reapertura de relacións diplomáticas e de acordos académicos comerciais co Estado de Israel. 7. Solicitar á Unión Europea un maior esforzo para impulsar unha desescalada da ocupación e da violencia a través das relacións diplomáticas e do respeto ao dereito internacional. 9. Instar ao Goberno municipal a comprometerse a non acolher ningún evento de carácter deportivo, cultural ou de outra índole cos accións ou organizacións sionistas, adheríndose á convocatoria de boicot económico a Israel e complementándose a non mercar produtos de origen israelí ni realizar contratación con empresas do Estado sionista. 10. A Corporación Municipal do Concello de Lousame recoñece o Estado palestino co seu territorio íntegro dende o río Xordán ao mar Mediterráneo. Señor Moledo, nós estamos de acordo en parte do que digo, pero isto é unha guerra. Isto é unha guerra o que está pasando aí. E nunha guerra non hai bons ni malos, Entonces, condenar a rexeitar as accións militares do Estado de Israel, pareceme ben. E por que non condenamos a Hamas tamén? Pregunto. Me refiro, ao final, isto é unha guerra entre dous bandos que tristemente está morrendo moitísima poboación civil. Por desgracia. Que se están... En todas as guerras hai moitísimos danos colaterais. E eu non serei eu que este de acordo ca acción militar de Israel, pero que tampouco estou de acordo co que fai Hamas. E usted aquí, nesta moción, pregúntolle por que só condenamos a un lado e non aos dous. E non son os dous, é que eu non condeno os palestinos, nós non condenamos os palestinos, por Dios. Pero hai que mencionar, nós aprobamos a moción sempre cando se condene a acción terrorista de Hamas e se incluya. Nós consideramos tamén que isto tamén foi unha guerra, é verdade, pero unha guerra terriblemente descompensada. Ese é o problema. Pero que non hai guerras justas. Bueno, pero eu non estou a favor da guerra, e a guerra está no submarino por dereita, esquerda, arriba e abaixo, e creemos que temos moi longe, temos aquí o laguna da porta. Eso precisamente, que co xeto de acabar con un grupo terrorista estáse prexudicando estáse masacrando esa palabra a unha poboación civil que simplemente están aí, vale, é verdade que un grupo terrorista que se mezcla e non sei que, pero tampouco se poden utilizar esas excusas, eu creo... Nin ignorar. Pero non é ignorar, pero é verdade que o Israel está sendo... está masacrando esa poboación. Totalmente de acordo. Pero votamos de menos eso, porque os palestinos, señora Rodríguez, para fazer solamente un inciso, o grupo, os palestinos, moitos deles están amedrentados polas amenazas e repercusións económicas que jamás exerce sobre eles.
e cando se mataban aquela concentración miles de inocentes tamén, que foi o comezo deste desastre, eu boto de menos eso aí. Que costa incluir a condenar a jamás, non os palestinos, e logo aprobar todos os outros puntos, que hai moitas cousas aí. Hai moito que facer, sí, é verdade, é un inicio. É verdade que sí, que jamás é un grupo que Son terroristas, eu non vou apoiar nunca. Pero é desproporcionado porque tamén que falamos é o que fala tamén a moción, fala do territorio palestino que Israel nunca recoñecerá. Pero nos pedimos que o recoñeza. Por eso tamén... Pero a guerra está aí. Israel está arrasando a poboación simplemente polo feito de que non quere que exista ese... Pero bueno, eu creo que é iniciar todo. ¿Están dispostos a incluir a condena de Hamas? Bueno, poderei intervir, contestarle a señora Domingo, non teño nada que contestarle. Ao portavoz que está facendo esta moción, o viceportavoz do Partido Popular, preguntaba por que se condenaba nada máis un lado, si isto era unha guerra. Para min non é unha guerra. Para min unha guerra sería se houbera un conflito político entre dous estados, pero non hai. O que hai é entre un grupo terrorista e un estado que está aproveitándose esa situación para apoderarse de todo o seu territorio. Eu creo que aquí no Estado español vemos un grupo terrorista e a mesma situación. Non é que quen está pagando todas as consecuencias é o povo palestino, por o Estado de Israel, cada vez estamos afogando máis económicamente, socialmente, estamos arrevillando, e non é porque sexa unha guerra xusta. Non é unha guerra. Para mí isto non é unha guerra. É un Estado que quere acabar con un grupo político e un grupo armamentístico, chamémoslle X, e está matando a inocentes, incluso a través de enganos, dicíndolle que se teñen que marchar das cidades para facer encerronas e matalos noutros lugares. Porque iso está sucedendo nestes momentos. A min non se le caen os anillos para condenar que jamás é un partido terrorista. Pero unha vez por todas hai que ser claros. Isto non é unha guerra. O que tiña que facer o Estado de Israel era devolverlle aos palestinos as súas terras. E non só ao mapa do 1978, sino ao mapa que se había firmado, que se había tratado nun principio. É o que pasa co colonialismo sionista que está sucedendo nestes momentos. A mí non me interesa, non me importa incluir un punto onde se condena a violencia de Hamas, pero xa lle digo, isto non é unha guerra, isto é un grupo terrorista con un Estado, e o Estado está se aproveitando para matar a población civil. Esa é a cuestión. Solamente discrepo en que vostede afirma que isto non é unha guerra. É unha guerra que se está estendendo incluso a países, como está vendo últimamente, a outros países. É que está sendo peligrosamente unha guerra. Non podo negar que isto sea unha guerra. Que para a historia do sionismo e do que ven desde atrás, pois hai que ler moito, eu estou lendo moito estes días de historia, para recordar, e tiñamos que facer unha conferencia e ver o que sufreu cada povo, pero agora estamos nun momento distinto, non estamos nese momento, agora estamos en guerra e hai un grupo terrorista, entón eu condeno todas as guerras, por suposto, creo que estemos moi pretiño e que nos acostumbramos ás imaxes da televisión e xa somos insensibles ao que pasa noutros lados, como nos pasou con outros povos non fai tanto, e viña xente como son os meus fillos, como son vostedes, que non son, a veces pensamos como somos, como vamos, e pensamos que países, continentes son inferiores a nós, non nos temos en conta, pero que estes están aquí ao lado, e van moitas, e nesa zona está fervendo, e nos queda moi preto, e hai unha involucración mundial
neste tema, non o tomemos a broma. Isto é unha guerra, en toda regla. Estamos en contra da guerra, e sentamos en contra de... Son culpables, por suposto, Israel, hai moitísima xente que está morrendo, nenos nas escolas, pero tamén outros non deixan pasar as axudas humanitarias para eses nenos, para esas familias, e saben que tamén está pasando, non podemos ignorar. Non se pode defender unha cousa nin outra. Por eso, se incluye a condena ao grupo terrorista, que non lle podo chamar de outro xeito, inda que vexates por aí jamás, nos aprobamos esta moción. Supoño que todos os meus compañeros estarán de acordo, pero que non podemos aprobar que non se condene un grupo terrorista que asesinou a moitísima xente. E a parte coacciona, e a parte impide, ten moitos palestinos baixo porque os coacciona económicamente e socialmente. E o medo existe, non nos queda tan longe aquí, moita xente estaba calada e ocultaba, porque ese tema o vivín en plena familia ali, e ocultaba aos seus fillos os estallidos que pasaban de noite, para que ocultar non vale, hai que dicirlle a verdade desde que son pequenos, isto está pasando isto, se non contamos a historia, e que pasa? Que a historia se repite. E se non contas a historia, se repite. Se podo falar, eu son... Claro que podes. Pero claro, isto é unha guerra. Bueno, sí. Pero bueno... Sí, é igual. Vamos a ver. Evidentemente eu condeno o grupo terrorista de Hamas. Eu condeno todo eso. E agora estou falando a título personal. Pero ustedes imagínanse que, como dixo vostede, nós tivemos un grupo terrorista aquí en España. Deixo é. Sí, tivemos un grupo terrorista en España e que diríamos si España declarara a guerra ao País Vasco e arrasara ao País Vasco. Non sería xusto. Hai máis historia detrás. É o que estou facendo estes días, lendo, desde que foi cando se votaron a todos os do outro país e tiveron que buscar unha ubicación no mundo. Entón, eso parte de aí. E logo a partir de aí hai que ir lendo, pero non ten nada que ver ca situación que se viveu aquí. Era terrorismo, o sufreu moita xente, pero nada que ver con non extrapolar a Israel. Non se nos pasou aos españoles, a ningún, penso eu, pola cabeza de decir vamos mandar os tanques por ali e arrasamos o País Vasco. Non se fixo. Eu creo que está pasando moi mal xente, están matando civiles, masacrándoos. Están dando un exemplo, Israel está dando un exemplo do que eles sufriron. Están facendo o mismo que eles se fixeron. Non sei se están de acordo comigo ou non. Sí. Entonces, evidentemente, claro, condenamos o terrorismo, pero temos que condenar tamén... Estamos falando de temas moi serios, porque eu non podo volver a... Non quero entrar aí, porque se vexo que pasou o povo xudío en Alemania, me ponto a pele erizada, non podo nin imaginarme. Li moitas novelas, li moitos libros, e cada vez que a lees películas de cine maravillosas, e que non podes imaginarte tanta crueldade do ser humano, non podes. Entón, non vamos a ir aí, eu o que digo que se inclúa a condenar ao seu grupo terrorista na moción e nos apoiamos o grupo a moción, vale? Non, eu te respondí. Non digo porque para se o incluye. Pero fai unha proposta, pero fai unha proposta. Non, eu xa lle dixen que se incluía. Pero escribe porque ten que recoller. Pois a que terá que me están dando a moción será vostede, terá que dicir vostede... Eu xa dixen, condenar o grupo e as accións do grupo terrorista jamás. Bueno, eu dixen que estaba, que me aceptaba. Bueno, pero está recollendo. Vale, votos a favor. E non podemos comparar unha guerra con outra, son todas guerras.
e hai nas terribles unhas máis terribles outras mías, pero guerras e que non te cuidasemos ni comparemos outros períodos porque non, outros períodos que madre mía o xenocidio deste povo foi bestial por parte da Alemania. Non me podo olvidar jamás. E non quería decir jamás. ¿Qué? Sí, ahora mismo te Probos e preguntas. Vale. Son un segundo, unha petición podía entrar esa porta que teño un montón de tío. Sí, claro. Gracias. Solo hacer un pleno do chamado Baixo das Sedes, que está sin aprobar. Aí, sabe que había no post do tema da señal, porque continúo, porque así o estive contexto. Bueno, contesto yo ao final. Bueno, non, se quere conteste todo, non digo. No, prefiro facelo así, recoller todas e logo contesto unha a unha, vale? Como que iba, porque digo, porque había un tema do post e como empezou a falar, digo, tamén falamos toda a señal, pero se quere contestar o tema do post. No, recollo todas, Vale. Bueno, pois eso, que o Bache sigue sin a señal de prohibido o paso de camións, que falamos tamén desa posibilidade de que se puxeron unha prohibición, isto foi en xullo xa, falamos no anterior pleno e temos lo que está pendente para moito tempo xa. O tema do hai un espello en Tallera que rompeu, que hai que tamén bueno, en Cairo estuvose limpando en Cairo estuvose limpando e desbrozando, pero os baches seguen sin estar reparados. Bueno, creo que se falou de que ao mellor os saneamentos iba a reparar, pero bueno, que non se pode esperar porque a verdade é que bueno, pode ser un problema, non? Tamén se fixo no tema o famoso lavadero de xente que se puxo pillado que... Que? Só. Bueno, se fixen todos, por fin, No, bueno, pero xa se foi fácil, non? O que sigo pensando é que o tema dos postes, aínda que se puxo algo de madeira, o tema dos postes metálicos, podíamos haber, bueno, tendo en conta que os tellados podían haber sido, a estrutura podía haber sido de madeira, temos empresas que podrían facer estupendamente con madeira tratada, pero, bueno, sobre todo polo tema do patrimonio, porque precisamente neste tema do hórreo do tellado de DSD está o hórreo, hai un hórreo ao lado que está pendente de reparar e que teñe que reparar. Falamos deso despois. Que, bueno, agora tamén lle dificulta un pouco, porque lle queda un pouco pegado demais, pero sí. Tamén se, bueno, aparte de eso, tamén se falou xa nos plenos anteriores o tema do saneamento destruído. Dúas cousas con respecto a este tema. Hai que falar que hai un erro, isto é que hai que correxir sobre o decreto da resolución para a asociación que con data da 16 de novembro de 2025 tivo lugar o levantamento da acta previa de ocupación pon 2025. Bueno, pero eso non é unha rara. Pero despois eu creo que porque se a fecha que pon arriba deste pleno desa resolución é anterior, supónese, non? Pero bueno, que hai que, polo que nos fixo chegar o propietario, o sea, que creo que está se negociando,
pois, o que quere que chegar a un acordo para que haxa un compromiso, porque como un compromiso de pago asinado. Fala da expropiación da depuradora? Sí. Bueno, falamos deso despois. Sí, por eso, despois... Cando hai unha expropiación, se ti aceptas o problema é da persona que non firma a segunda parte. Claro, pero tamén vi porque quere coñecer o momento de chegar a abonar esa expropiación. Pero como... Bueno, eso, si queredes, despois aclarámoslo, pero ese tema. En canto a este saneamento, o que sí que nos gustaría facer un rogo é que, aproveitando que se ten que refacer o tema do saneamento da colexo e demais, que hai 3 casas ali que está sin saneamento, xunto ao colexo. Na Silva, bueno, perdón, incluído. Bueno, entre incluído e a Silva, o sea, o tramo que vai pola parte de abaixo, o sea, desa piscina, esa pista que... Vamos a ver, hai 3 casas que dan á carretera de arriba. A de arriba se decide arriba do colexo? Sí. Como? Arriba do colexo? Depois enseñollas, si quere, ou a él, enseñollas casas que perfectamente, son... como a miña casa. Sí. Entonces, Claro, si me Cruído, dices, pasando a primeira casa de Cruído, pero Cruído entrando por onde? Por Bouciña? Pola Silva. É na Silva. Na Silva, é que Eso é a Silva. Eso pertenece a Silva, eu tamén non. Eso é a Silva. Sí. No, eu estou falando no campo de Cruído. Campo. Pero o campo O que de chamamos noso fútbol, campo. o vello, onde está o... Pasando o campo velho. Hai 3 casas. O campo Sí, vello... esas 3. Esas A ver, tres, vamos a esas centrar- tres. vamos a centrarnos. O campo vello se refire ao campo vello de fútbol? Sí. Sí. Vale, sí. Chegas á primeira casa de Cruído, pasa a primeira casa, hai un cruce que se mete á esquerda para baixo, pasando ese cruce pola mesma carretera da Diputación, hai 3 casas que teñen a salida para arriba, para a carretera, pero non teñen saneamento, é o único que eles Hai máis. queren. Sí, bueno, pero hai 3 que eu sepa, que, bueno, que nos fixeron chegar a nós, eso, eles non falan de facer o saneamento, falan de cando se paga a depuradora, que non queden olvidados. No, un momentinho, no, pero vamos a ver. Bueno, contesto despois ao final, vale? No, bueno, por iso, polo saneamento, porque se ten que facer máis tramo e vai ser reparado. E digo yo porque non está, Vale, e vale. que non teñe a donde ten que ir, Vale, a outra obra que fixemos recentemente. por eso decía que a veces as preguntas, si as queres responder no momento, No, porque sí, despois sí, as por que, eso... as que ahora poda responder, responde, e as outras quedan aí por responder. Vale, e a outra pregunta que quero falar é que, bueno, antes, José tamén me comentou, o tema de que cando vamos falar desa outra moción que no anterior pleno falamos de que chegaríamos a un acordo para unha moción e que falaríamos do tema do centro de día. Eso quedou pendente, perdón, do centro de saúde, perdón, que quedou no centro, o centro de saúde quedou pendente Sí, eso, pero- e non se fixo, quedamos de vernos, quedamos de vernos e falalo, pasou todo o verán, E ainda hai outra importantísima. vale, pero quedamos Con de falar. consecuencias económicas gravísimas. Bueno, pois esas cousas quedamos de fazer e por iso é a miña pregunta, cando vai chegar ese momento? Alguna cousa máis? Non. O que? Claro. Bueno, isto do pediatra é o que acabo de decir agora, bueno, o da fusión, porque quedou atrás, pero é que... Creo que contestei públicamente, que é clarísimo. Pero deso vamos a facer tamén unha... Sí, estaría ben que faláramos, porque sí, eso é unha postura que temos que... Eu tiño clarísimo desde o principio. A miña, despois. Vale, ten que contestar eso. Sí, pero hai unha cuneta na Silva que está chea de barros. Non, de barros. Debido ao vertido do cual falamos xa outro día. Ese é outro tema que temos que falar nesa reunión. Bueno, Para que sepan o que estou aguantando. Insultos, amenazas, insultos, amenazas e moitas cousas máis que quero que as coñezan. Vale? É máis... E hai outro recheo. Ai, sí. Todo sin autorización, ve policía auto. Lle contesto agora.
Si, cando se inician as actividades deportivas, porque a xente está preguntando pola xinaxia de mantenimiento. Sí, tamén yo explico. Bueno, había outro tema nos decretos, pero, bueno, o tema de como está este asunto da, digo así, para que así xa sabemos de que falamos. Saía no, que é o do vertido, por eso decía, o do vertido é como así non sabemos, non se nombran persoas, pero sabemos de que falamos. Nos decretos 471 e 500 que a tasa de asistencia por infancia ao pai vemos que é todo cero. Hai unha persoa que se lle cobran 26,85. Non se lle cobra nada, corresponderíalle. No, aquí pon que se lle... No, ao Concello non se Prezo mes, e por eso estou preguntando se a rata ou que, prezo mes 26,85. Sí, pero non paga. Depois con bonificación. Depois hai unha bonificación. Pero a bonificación non sale cero. Non sale la luz, É gratuito. Sale... Si é un error. É gratuito para todas as familias. Por eso era a miña pregunta. Era para informar do que correspondería pagar. Vale. E que salen todos cero, e aí sale 26,85, por eso... Porque todos pagarían cero pola súa renta. E hai un que pagaría 26, Non paga nada. non paga nada. Que sería o que pagaría se non estuviera con outra bonificación. Se non estuviera a bonificación da Xunta, pagaría eso. Agora non paga nada. Esos 26,50 os aporta o Concello. Cada mes. Bueno, e si varía. Hai o decreto 477 para 24 que é o do lixo de FCC de 6.000 euros nos intereses. Queríamos saber... Perdón. No 477 Sí, eso sí que oí, pero o do final. é o da tasa do lixo que foi cobrada a FCC, S.A. Entón, de 6.000 euros, se acaban os 6.000 euros máis os intereses. Queríamos saber por que sucederá iso. Se se lle cobrou indebidamente, por que se lle cobrou... máis que se tiña que cobrar. No 493 para 24 vemos que ao final a de la Diputación hai que devolvela, que non iba a quedar aí no limbo como aquí se ten dito. Queríamos saber se se fixera algún pago este ano á mancomunidade, porque a última vez que nos juntamos aquí dixísenos que se non se fixera ese día anterior os pagos que se iba a facer o día seguinte e tal. Creo que non se lle fixo ningún pago pola información que eu teño. Vale. Porque o servicio de caso, non? Porque non hai resposta para delegacións, pero explico. Bueno, a mí o que se me comentou foi que non se pagou ningún recibo como viñamos facendo, xa